Toda España de Galicia dun lado para o outro, dando voltas, ribirivoltas, enchendo os zocos de merda, filliño. Desde Ortega Aluminio. Desde onde? Desde, no, deixo estar. Non teño pasaporte para saber deso, filliño. Non, deixo estar. Non quero dicir que os... Enchendo os zocos de merda para darlle na patada no cu algún a ver se colle o tétanos. Pero os zocos xa non os vai encher agora que agora hai autovías... E agora as vacas son eléctricas, non te toca o carallo. En fin, eu deixo que vostede nos conte o que queira. Mira, vouche contar unha debilidade que tu ven. Conteme a debilidade. Bueno, mire, eu ainda teño marcha atrás, marcha adiante e marcha noutro sitio. Pero a miña muller cerrou con portas. Puxose repugnante e non quere guerra. Pois fun ás chicas á Coruña. Ás chicas. Chicas. Chichi. Ás chicas, al papagallo, pajando como un gallito, Moi bien, moi bien. Hoy se tratei nunha rapaza, daba justo mirar por ela, Alta, ben parecida. Parecía a baraxa. Tiña dúas ternas que parecían dous de bastos. As de oros, dos de copas, bueno, era unha baraxa completa. Subimos por arriba e non fixemos máis que chegar á habitación e vai. E saca a peluca e chimpa a peluca enriba da mesilla de noite. Era calva, creca. Voume deitar eu agora cunha peladilla, cunha creca, ou que carallo. Despois vai, colle un ollo e chimpa o ollo enriba da mesilla de noite. Este é un rompecabezas, carallo. Despois vai e saca dispensando as titinas e eran de plastilina e veña para arriba da mesilla de noite. Dixe, bueno... As que, perdón? Tetinas. Ah. Por darlle algo así de diferencia, non sabe? Sí, Porque aquí hai a mellor alguén que non entende ben o asunto, Sí. Tampouco comprende. Bueno, mete as cesas enriba da mesilla de noite. Bueno, eu voume deitar contigo ou que mesilla de noite, carallo. Despois vai, colle unha perna e desengancha a perna. E xa eu marcho ao carallo. E cando marchaba dixome ela, a donde vas? Non te gusta o que? E dixen que eu sei muller, sei que me gustas moito. Non é por eso, muller, non é por eso. O que pasa que eu tamén me desarmo e deixei o pirunicio no outro pantalón. Vamos, carallo. Que foi o que dixo que deixou no outro pantalón? O piranjallo. Queres que diga como se chama, de verdad? Non diga máis. Queres que diga? Non, está moi ben. Piranjalliño. Está perfecto. Que lle digo? Onde? O mellor digo como se chama. Digo, non. Non, que é o primeiro programa, por favor. Sí. É un programa... Non mexemos por fora. Sí, xa había xente non mexemos fora do Non cacho. mexemos por fora. Xa había xente na Enquisa, coa que principiábamos Na este donde? programa. Na Enquisa. Enquisa, unha palabra. Detidos todos. Non, Enquisa... Están todos na Enquisala. La madre que los parió. Non, Enquisa significa... Agora aquí hai choutos censura. Mira, déixame falar. Fala. Gracias. Que é o teu. Gracias. Nada. Enquisa significa pulsar a opinión da xente. Pulsar, con timbre. Pulsar, non, con timbre non. Non, mire, deixémolo estar outro. Levarlle o pulso ou... Sí, deixémolo estar. É igual. O asunto é que antes desto, a xente falaba, antes de que comenzara este programa lá polas 7:27 da tarde, a xente... Fai tempo. Fai. Hai xente que falaba e decía do que era, que significaba a palabra crocante. É unha croqueta grande, non é? Ai, vostede o sabe. Hombre, croqueta grande, crocante. Claro, porque había unha persoa que dixera, bueno, non, mire, eu teño que consultar o dicionario para isto. E había outro... Que un que han? Un dicionario. Dicionario. Non conozco. Non sei, é daqui ese señor? Non é da súa familia, non se preocupe, é unha cousa con forma de libro. Unha cousa con forma de libro. Vaya tipo máis raro, carallo, forma de libro. Carallo. Eu conozco un con pinta de cornecho, pero agora hai homes de libro tamén. Sí, hai nos isto moito cambia, estos son os americanos, Sí. Son os americanos. Ti sabes por que non ganou outro día o Deportivo? Porque xogaron cunha pelota e tiñan que xogar con 2 pares de pelotas. Sí, señor. En fin, pero bueno, polo menos hubo algo positivo, que o ano que ven se enfrentan as dúas aficións e os dous equipos, os dous grandes equipos, que a máis o ano que ven seguro que suben o Celta e o Deportivo xuntos, non? Sí, os dous, agarrados do brazo, sí. Non, vostede pensa que non? Eu deso non sei, como agora eso que andan ganando os negros, moi bien. Ojalá ganen todo, me cago na vida, me cago na tos. Están agora os chinitos tamén dando guerra. E onte porque ganou España, total, aqueles pobres homes que teñen os ollos revirados, como van a acertar ca pelota se teñen así os ollos feitos de chinos? Sí, claro. Aqueles coreanos. Claro. Ganou España. Ojalá lle caera outra vez o pantalón a Brutajiño, para ver yo... Bruta que? Brutojeño. Bruto. O Brutojeño ese. Ojalá lle caera o pantalón outra vez para comer unha boa comedia. Pero non lle callou, non? Caeu unha vez, xa logo, hombre. Que non lle caeu o pantalón? Do piranjallo que falamos antes. Ai, a cousa do piranjallo, sí, xa sei. Ti non queres volver a eso. Eu non quero volver ao tema, non. Vanche pechar o programa, como antes. Sí, vamos a pechar completamente pola súa culpa.
Pola miña? Sí, pola súa culpa La completamente. madre que te parió, ou sea que eu vengo Pero aquí. está vostede dicindo unhas cousas tremendas. Eu? E non sei se se dá de conta de que estamos en directo, e Eu que hai falo, moita xente estamos en quién? en directo. Pois cambia de marcha, carallo, non vas a queimar o coche sempre en directo, Mira, eu dou as gracias en calquera caso por estar aquí. Non me podía dar algo máis que as gracias. Dou as gracias polo de agora, xa lle darei outras cousas, prométolle que lle darei outras cousas. Bueno, non te preocupes. Polo de agora, e ademais esperamos que volva. A cousa non remata aquí. Despois de facer os viaxes por Galicia hai de volver. Exactamente. Se me deixan. Agora, si lle parece, volvemos con Rico cunha canción que se titula Fatal. Carallo, veciño, si xa estuveran feitas as autovías, seguro que despertabas na chaterrería de Silleda cando mandaron o coche ao desguace. Eres un loco. Castigo a andar en coiros, en pelotita picada, no medio do lume, e cas más metidas no bolsillo, a eses dous bombeiros incendiarios que contratou a Consellería de Agricultura. Moi bien, fai falta telos ben plantados, hombre. Fai falta telos ben plantados para plantar lume, para logo cobrar por apagar as plantas. Vaya plantilla que nos plantaron. Condeno a dormir debaixo da cama, ca vasenilla facendo da almofada, a certos patróns de certas pensións en Santiago de Compostela, pensións para estudiantes, que por aforrar as persianas pintan as ventanas de negro mate. E despois pasan os rapaces recibos de la luz natural. E por ganar unhas pesitiñas poñen uns por riba dos outros separados por mantas. Señores patróns de pensións de estudiantes de Compostela, unha cousa é alugar un piso e outra cousa é pisar o morro. Señores patróns, queda dita la cuestión. Víctores e palmadas de peloteo para o presidente da Galicia que nos queda. Din que nun par de meses pensa visitar Francia, Inglaterra, Irlanda, Italia, Argentina, Uruguai, Boiro e Larín. Moi ben, señor presidente. Pois menos mal que usted está un pouco cachas, porque se chega a estar usted perico delgado, seguro que lle pega a ribirivolta ao mundo nun par de días e a piñón fixo. Apertas a garimosas e a chuchóns, a coscuella e a cuiña, ou a cuiña e coscuella, tanto Montael como Montaela. Pois a apertas e a chuchóns polo acordo a que chegaron sobre as autovías galegas. Esas autovías que noutros tempos estaban máis cheas de curvas e de polvos que a miña prima Marita. Bueno, pois gaudeamos Sigitur, porque a partir de agora xa non haberá distancia entre Pontevedra e a Gudiña e entre Coscuella e Cuiña. Moi bien, pois o día 13 do mes que penamos comeza a Guerra Blanca con nata. 200.000 tanques do campo sairán á estrada en defensa do teto amarelo que ven sendo, ao fin e ao cabo, as torres pequenas do petróleo galego. Bueno, pois o gallá que non se lle corte a leite, xa que eles van a cortar a circulación, e polo menos podemos decir con moito entusiasmo e gaudeamos Sigitur que ese día non haberá accidentes en Galicia. Dica loco. Donato Faneca pasaba toda a súa vidiña soñando en ter un cabalo de carreira. Era a ocasión que tiña na televisión, quedaba aparvallado mirando as carreiras, e cando tiña tamén algún carto, andaba polo mundo mirando correr aos cabalos.
O proviño do home andaba sempre soñando no seu cabalo e con algún carto que aforrou. E máis a outro que lle veu dunha herencia, mercou un cabalo. Caralho. Mirad, no cortello púxolle música ambiental, temperatura ideal, púxolle sonido especial, púxolle vento mareiro, púxolle pallas escollidas, púxolle de todo. Chegou o día da carreira. E colleu o cabaliño, puxo no orden de salida. O home tremoaba como un bimbio, chegara o día definitivo. E cando o home jefe da carreira dou a salida, ¡zac! Nin se moveu. Non dou ni un paso. O cabalo nin pestenexou. Bueno, Donato, Dios mío. Donato dixo a logo que pasaría con él. Marchou polo mundo procurando o mellor veterinario que houvese. Contoulle o caso. E dixo o veterinario, pero mire, e logo usted, cantos anos ten? Quen eu? Dixo o Donato, eu teño 47, por qué? Pero logo usted é parvo, carallo, pero non ve que este cabalo é de cartón.